Luís Rei presentou esta tarde a súa candidatura ás primarias da Marea, un proceso que se inicia nesta xornada e que conclúe o vindeiro venres 2 de febreiro. O actual voceiro da Marea agarda poder concluir o seu proxecto e ser o número 1 do seu partido nos vindeiros comicios. O que intentamos é, a partir de agora, coa elección do candidato a alcaldía na segunda fase, a final de ano, coa configuración do resto da alcaldía, do resto da candidatura tamén por primarias, converter a nosa alternativa no que sería o sermolo dun goberno da xente no Concello de Pontevedra. De momento, Luís Rei dixo que non ten constancia de ninguén máis que se vai a presentar a estas primarias, pero tamén lembrou que hai tempo. Teñen por diante unha semana para presentar as súas candidaturas. O censo da Marea compóñeno máis de 300 persoas que están adscritas á Marea de Pontevedra a título individual. Hai moitos dos compañeiros que levan moito tempo traballando na Marea e que, polo tanto, se quixesen, poderían representar con total garantía a Marea no Concello de Pontevedra. Entón, nese sentido, hoxe ábrese o prazo para a presentación de candidaturas. Eu presentarei a miña con avais dun abano importante de colectivos representados. É posible que ao longo dos próximos días, hai unha semana para facelo, se presenten outros compañeiros tamén. O día 9 de febreiro saberemos o nome do candidato da Marea ás eleccións do 2019 pola cidade de Pontevedra e a partir dese momento comezará outra fase para a conformación das listas. Neste caso, o que estamos votando é a persoa que será o cartel de Marea Pontevedra nas eleccións de 2019. É un proceso que se inicia hoxe coa apertura do prazo para presentar as candidaturas, remata o venres da semana que ven e a continuación veñen 3 días de votación telemática e un día de votación presencial, concluindo o proceso o día 9 o venres 9 de febreiro. Nese día, Marea Pontevedra terá a persoa que aspirará á alcaldía no seu nome e no cuarto trimestre do ano, contra o final do ano, faremos a segunda parte das primarias da Marea coa elección do resto dos membros que configurarán esa candidatura. Luís Rei presentou a súa candidatura sorrinte e á espera de que poida ser o número 1 do seu partido de cara ás vindeiras eleccións locais.